Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe é un deses días en que a responsabilidade do traballo ben feito pesa máis, se cabe, nesta miña labor das madrugadas. E todo isto dado que a quenda da mañán de hoxe correspóndelle á gran muller Teresa van Cannenberg Melo, que ademais de ser unha insigne poeta, resulta unha excelente artista plástica, do cal dou fe, así como da súa sincera amizade, á que correspondo. Teresa forma parte da alma da organización no seu país das distintas colectáneas que portugueses e galegos conformamos da man de Graça Foles Amiguiño desde o país veciño e de Avelino Jácome desde o noso Ourense da alma. Esta mañán Teresa, no número 21 da nosa revista, regálanos o precioso poema O silencio do corvo, a que eu tentarei poñer voz. O silencio do corvo. No ollar da muller mora a saudade, un sono perdido entre sombras frías. O corvo murmura antigas magias e leva nas ás a súa verdade. Na floresta o tempo calado espera que o pranto da alma se faça flor e o vento devolva ao peito o amor que o medo roubou de forma severa. Mais do breu nasce a luz que a dor nao se cala. E o corvo, agora en voo sereno, revela á muller o seu destino ameno. Renasce a esperanza onde a alma fala. Grazas, Teresa.